si pasamos habitualmente pola Alameda, vemos a situación actual. A instalación desa nave dos placeiros ten un problema. Collamos un carrito do neno e tratemos de chegar á zona de xogos dos nenos. Pois tomarémonos ou saltamos por un xardín ou facemos unha gincana entre as mesas da terraza para chegar ao final e ter que dicirle a alguén que me botan a mão para baixar da terraza ao xardín porque hai tremendo escalón. E logo, unha cousa que nos preocupa é que é unha zona de recreo para xente maior, para nenos que corren, que xogan, que pasean, e que, curiosamente, é unha alameda onde hai circulación de tráfico. E nadie a regula. É dicir, non hai unhas vallas que delimiten o tráfico nesa zona. Sería o colmo dos colmos que atropellasen a alguén na alameda. Por iso, pedimos concienciación e poñerse maos a obra ca nosa alameda.